Bueno, pois bos días a todos e benvidos un venres máis á rolda de prensa dos acordos que tomamos esta mañá na Xunta de Goberno no Pazo Provincial. Principiamos no capítulo social, onde a Xunta de Goberno aprobou o proxecto e empregou 2 para a súa presentación á convocatoria de 2018 das axudas que o Fondo Social Europeo concede no Programa Operativo de Emprego, Formación e Educación. Unhas axudas destinadas a entidades locais para a inserción de persoas máis vulnerables. Decidimos aprobar este proxecto e solicitar unha axuda de 1.406.059,34 euros, cantidade que representa o 80% do orzamento total do programa da Deputación, que ascende a 1.757.574 euros. Este proxecto, o proxecto Empregou 2, é unha iniciativa contemplada no Plan de Mandato Ourense 15-19, que se comezou a desenvolver o ano pasado e recibindo xa entón unha axuda por parte do Fondo Social Europeo que superaba 1,6 millóns de euros. Compre lembrar tamén que o seu obxectivo é mellorar a formación e a empregabilidade dos mozos entre 16 e 30 anos residentes na nosa provincia de Ourense en sectores con alto potencial de xeración de emprego como son o termal, o tecnolóxico ou o agroalimentario principalmente. Pasando agora ao capítulo de colaboración, aprobouse unha achega de 10.000 euros para o Concello de Cende, que terá como obxectivo o financiamento dunha parte dos gastos derivados do bombeo de auga dentro das instalacións de Razamonde San Trocado. A solicitude da axuda do Concello de Cende parte dun informe elaborado pola sección de augas de área de medio ambiente da Deputación, no que se fai un cálculo estimado do custe que para o Concello tería este servizo no presente ano, que se aproxima aos 59.000 euros. Por outra banda, no capítulo de cooperación, temos unha modificación ao Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios municipais da rede viaria provincial do exercicio 2018 para o Concello de Vilamartín de Valdeorras. Trátase da sustitución das obras previstas na estrada Portela e na Praza de Santa Ana polo proxecto de pavimentación e infraestructuras na Portela, cun orzamento total de 107.000 euros e cuxa aportación da Diputación ascende a 48.000 euros. No tocante agora á área de cultura, aprobamos unha achega de 6.000 euros ao Concello de Boborás para a celebración do Premio Antón Losada Vieguez deste ano 2018. Uns galardóns que alcanzan xa a súa edición 33ª e que foron entregados o pasado día 9 de xuño a Xosé Luis Axeitos na modalidade de investigación e ensaio e Xosé Benito Reza en creación literaria. E xa por último, no capítulo deportivo aprobouse unha achega de 48.500 euros á Federación Galega de Fútbol, que teñen como destino a Copa Deputación de Fútbol e tamén a Copa Deputación de Fútbol Sala deste ano. Fomento do deporte é unha das principais piares da Diputación Provincial de Ourense e aquí as nosas achegas cada ano para as Copas Deputación. Estes foron os asuntos que tratamos na Xunta de Goberno no día de hoxe. Destacar ese programa Empregou 2 de Fondo Social Europeo, que o único que fará é incentivar o emprego das persoas máis vulnerables. Estou ao seu dispor, se teñen algunha dúbida ou se teñen algunha cuestión, e se non, dou por concluída esta rolda de prensa. Moitas grazas.